Dende o pasado sábado, o Partido Popular da provincia de Pontevedra xa ten un novo líder. Con máis do 97% dos votos, Luís López foi escollido novo presidente da formación. Hoxe comezamos unha nova etapa no PP da provincia de Pontevedra, unha andaina que vai vir marcada pola continuidade, porque o proxecto que estaba a liderar Alfonso Rueda é un gran proxecto, un proxecto moi ben pensado. A súa foi a única candidatura que se presentou ao Congreso que se celebrou en Vigo para substituir a Alfonso Rueda, despois de que deixara o cargo para asumir a presidencia do Partido Popular de Galicia. Aquí facía falta, neste cambio, unha persona cercana, unha persona que coñecera de que iba todo isto, unha persona que collera o testigo e seguira traballando, unha persona que non perdera o tempo e seguir avanzando, unha persona que o fixera moito mellor, por tanto, aquí había un trase que tiña que encaixar en alguén e encaixaba perfectamente en Luís López Diéguez, que hoxe se pon ese trase e o novo presidente provincial. López non dúbida ao sinalar o principal obxectivo que se marca neste arranque do seu mandato, conseguir mellores resultados nas eleccións municipais do 2023. É defender os veciños por riba de todo, incluso por riba das siglas. O futuro é noso. Saíde á rúa e reconquistadea. Construíde unha provincia para todos. Unha provincia de todos. Unha provincia con todos. Unha provincia do Partido Popular. Na dirección do PP Pontevedrés, López estará acompañado pola exalcaldesa de Moraña, Luisa Piñeiro, como secretaria xeral, a concelleira en Pontevedra, Pepa Pardo, que será a súa vicesecretaria de organización, e o tenente de alcalde de Vilanova, Javier Tourís, como vicesecretario de acción electoral. Imos afrontar as eleccións municipais cos mellores proxectos, cos mellores equipos, cun traballo incansable nos próximos 323 días para dar continuidade a todo o feito, coa seriedade de sempre, coa cercanía. O presidente do PP local de Pontevedra tamén figura entre os cargos da dirección provincial. Rafa Domínguez foi escollido por López para ocupar unha das vicepresidencias.